Río Cereixas de Belesar, que mirade que pinta teñen, e ademais veñen amenizadas, porque antes falamos e quedamos todos como moi curiosos con eso do concurso de aturuxos. E como aquí nos apuntamos a un bombardeo, imos recrear, viaxamos atrás no tempo, para recrear esa comunicación entre papeiros e rabudos que tiñan dende ambas as dúas beiras do río. Por unha parte, temos a Moncho como papeiro, faltábanos un rabudo, non pasa nada porque temos hoxe con nos o actor lucense Xoán Forneas. Moi boa tarde. Moi boa tarde. Que sí que se apunta a todo e dixo, eu xa que viñen xogar, a turuxo e o que me vote. Vale, pois veña, imos, botaslle ti un aturuxo e ti respondes dende a outra beira do río, eu sería o río neste caso, non? E de beira a beira, aí van, papeiros contra rabudos, todo pode ser. Dalle, Moncho. Ei, rabudo! E agora vou eu. Dalle. A ver, nunca fixen isto na vida, vou, papeiro! Hola! Contratado, Contratado. Maio do vindeiro ano, xa sabes, en Belesar para participar. Pero se lle pilla ben de axenda, que está moi ocupado, afortunadamente, e hoxe aquí para falarnos da tua última aventura cinematográfica, moi exixente, ademais, para meterte na pel dunha das figuras máis importantes da nosa historia, da nosa cultura, Castelao, nesa película Antes de Nós, que chegas aos cines esta mesma fin de semana, Xoán. Efectivamente, o venres estará nos cines, eu animo a todo o mundo que vai a velo, o venres 23, unha película de Ángeles Huerta, cun guión fantástico de Jorge Coira, e, bueno, fixémola co corazón, e desexando que a xente a vexa, e que a disfrute, claro que sí. Con moito esforzo, porque para meterte na pel dunha personaxe tan mítica como esa, un esforzo tremendo a nivel físico, lingüístico, toda a personaxe construída ao milímetro. Parabéns por adiantado, e queremos coñecer hoxe todo ese proceso de meterse na pel alguén tan relevante como Castelao, que marcou a nosa historia e a nosa cultura. Facemos un descansiño mentre nos recompoñemos destes aturuxos, que non agardaba eu este nivelazo, e a volta de merenda temos Cereixa de Belesar, que queremos coñecer sobre todo esa campaña que está arrancando agora Moncho, e coñecemos con Xoán tamén todos os pormenores dese Antes de Nós, que chega a gran pantalla esta mesma fin de semana. E tamén coñeceremos a unha centenaria que non deixa a ninguén indiferente. Nuns minutiños xa verán.